explicar? Mala herba nunca morre. Hoxe, no termómetro. 12:46 minutos do mediodía, pois Belén, iso que pensan literalmente este ano aí na Pastoriza, porque esa setaria, ese rabo de raposo, volveu con forza, non? Pois sí, Rocío, volveu con moita forza. Estamos aquí entre o millo, estou co meu compañeiro Benito, que é jandeiro daqui da zona. Benito, o rabo de raposo, outros anos non ven con tanta forza, pero este ano a verdade é que podemos ver por aquí que está ateijado todo este cultivo de millo. Que está pasando? Como afecta o millo? Pois ben, vedes que nos vemos entre o millo do millo que non nos deberamos ver. Afecta que non medra, seca, e temos unha mala herba que po ano vamos a volver a ter. Deixámoslle criar a gra e agora queda aí e volve a nacer para o ano. Mira, podes nos explicar así ahora, así no noso redor, que vemos que temos aquí pretiño, temos tamén o millo, como lle afecta? Contanos, como lle fai? Porque a seca, fai que non medre? Pois mira, o millo non ten o porte que debera ter, ben veis que no resto da finca o millo é máis alto, aquí non ten porte, nin ten espiga, é moi pequeniño, é seca, perde os azúcares e non lle deixa. Ela debe comer o que ten que comer o millo, entonces quedamos sin millo. Mañán ides ensilar, como tedes pensado facer para non coller este rabo de raposo? Pois aproveitaremos a espiga, se podemos, colleremos a espiga, teremos que collerse cada algo de setaria e faremos da mellor maneira que poidamos. E daqui ao ano que ven, como se pode previr isto do rabo de raposo? Pois temos varias opcións, ou facer unha presiembra, ou facer os fitosanitarios, aplicalos antes de que nazca, en pre, e vos facer outra aplicación en pós, a ver se damos dominado. A ver se dades dominado, porque o ano pasado tamén tivechedes unha pouquiña, pero non esta cantidade. No, Por que será que este ano hai máis cantidade que outros anos? Pois foi o clima, que veu moito máis seca, veu moito máis sol, non veu tanta auga, non sei se foi iso que foi. Iso sí que non te podo asegurar, non sei, pero aí a temos. E vemos que, sobre todo, está polos redores da finca, no medio non hai. Non, porque é a terra máis traballada polo medio, aquí é menos traballada, e por iso afectará máis. Moi ben, pois moitas gracias, Benito e compañeiro. Xa sabedes, neste caso esperemos que o refrán non se cumpra e erva mala sí que morra.